O presidente da Deputación, González Formoso, acorda con o ministro Rodríguez Uribes e impulsar un plan piloto para a digitalización nos arquivos municipais da provincia. O presidente da Deputación reuniuse en Madrid con o ministro de Cultura e Deporte, o que agradeceu o interese mostrado polo proxeto destinado a conservar a documentación histórica dos municipios coruñeses e facela accesible á cidadanía. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, reuniuse en Madrid co ministro de Cultura e Deporte, José Manuel Rodríguez Uribes, ao que lle expuso o proxeto do goberno provincial para iniciar un plan piloto de digitalización e catalogación dos arquivos municipais da provincia. Segundo explicou o presidente da Deputación, trataríase dunha iniciativa ambiciosa e pioneira en España, coa que a institución provincial pretende estender o plan de digitalización que dende hai unha década leva realizando cos fondos do seu propio arquivo provincial aos 93 concellos coruñeses, comezando por aqueles máis pequenos con menores recursos técnicos e económicos para conservar e inventariar o seu patrimonio documental e levar a cabo este tipo de tarefas. Formoso destacou o carácter pioneiro do proxecto, no que a Deputación se encargaría da digitalización dos diferentes arquivos municipais da provincia da Coruña, devolvendo posteriormente os documentos orixinais aos concellos para a súa custodia e facilitando unha copia digital dos mesmos, ao tempo que se crearía un gran repositorio provincial online para permitir a consulta dos documentos. Valentín González formoso agradeceu o interese mostrado polo ministro Rodríguez Uribes nos detalles do proxecto, así como a disposición do Ministerio de Cultura a estudar a súa colaboración neste ambicioso plan de digitalización de arquivos municipais.